temos cousas moi extraordinarias neste programa, imos cunha persoa extraordinaria. Hai quen consegue unir mundos que aparentemente, a primeira vista, parecen completamente imposibles de xuntar. O noso convidado leva media vida demostrando que as matemáticas tamén poden ser creativas, divertidas e ata espectaculares. Ele é un convencido de que aprender non debería de dar medo. E hoxe, témolo aquí no noso programa, con todos vostedes, recibimos con un forte aplauso a Pablo Reboleiro. Mira, temos que recibirte con un forte aplauso, Pablo. Dame dous bicos porque estou especialmente orgullosa de que as matemáticas teñan a un expoñente como a ti, porque imaginadesvos os nosos... A xente que está na casa, que ten fillos, ou que eles mesmos lembran a súa época desa materia, todos recordamos o profe ou a profe de matemáticas como alguén, pois, a ver, non simpáticos ou simpáticas, pero é polas matemáticas, non era culpa deles, non? Supoño. O caso é que todos temos un trauma coas matemáticas. De repente chegas ti aquí facendo malabares e que demostras, dis que hai demostración de que as matemáticas teñen moito de lúdico e teñen moito que ver cos malabares tamén. Vasnos contar todo isto. Imos comezar polo principio. Vale. Mira, ti de pequeno eras un neno inquedo. Sí, a verdad que sí. Como dicía miña nai, a cabeciña non para. A cabeciña non para e non mudou. Non mudou, non. Onde te criaches ti? Eu nacín en Coruña, en da que, bueno, miña nai é da parte de Noia e meu pai da parte do Caurel. Entonces teño así unha mestura bastante chula entre o que é costa e o que é interior, pero sí que crecín en Coruña. En Coruña, e concretamente na zona de Lavañón, por aí, e todo eso tamén dá cor. Cor a todo o que fuches despois, non? Eso, queiras que non, marca, non? Efectivamente, un barrio singular, bueno, unhas zonas de Coruña, con un xeito tamén como os de Coruña de falar, que na miña época era moi característico, que, bueno, ahora xa o perdín un pouco, pero antes dominaba moi ben, que emprego incluso ahora, non? Nunha das personaxes que fago que fala así con ese sotaque coruñés. Sí, porque ti dedicaste tamén á interpretación, pero eu comenzaba un pouco polas matemáticas, que a ti as matemáticas levaronte ata onde estás hoxe. E estás combinando circo, que con Pista 4 fochedes Premio Nacional de Circo no 2025. Sí. Pero como chega alguén que é un apaixoado das matemáticas, que estuda matemáticas, a ser premio? A ver, o sea, eu un apaixoado das matemáticas tampouco diría. Eu son unha persoa que se lle daban ben as matemáticas en un momento ese momento da adolescencia onde un está decidindo que quero facer da vida, non? Eu dixen, eu quero ir a Santiago. Quero ir a Santiago porque ali é onde estaba toda a festa, onde estaba todas as cousas. Que podo estudiar en Santiago? Matemáticas, dánseme ben? Pois aí vou. E sinceramente, habería outra xente que diga as matemáticas son moi difíciles. Para mí sería moi difícil calquera outra carreira. As matemáticas eran o que, digamos, o que mellor se me daba. E logo ali, pois é que a xente se pensa que as matemáticas é esta cousa dos números, non? E a verdade é que, claro, no instituto machacamos aí números e álgebra e polinomios e funcións. Pero, ao final, as matemáticas é un xeito de entender o mundo, de entender o que hai, a xeometría, o espazo, os malabares, incluso a interpretación, o baile, todo eso, ao final, están aí. Estámoslo vendo xustamente nestes vídeos que ti subiches a YouTube, que son uns vídeos moi traballados, moi ben producidos, nin que fora un programa de televisión, prácticamente, non? No que ti explicas moi ben as matemáticas, que todos os nosos espectadores deberían botarlle un ollo, non? Como se chaman estes vídeos? Os vídeos chamanse As mates tamén molan, vale? A canle chamase @pr2 As mates molan en YouTube, así que vos convido a suscribirvos, a ver os vídeos, que ao final é un xeito de darlle divulgación e de axudarnos moito. Entón, pois, PR2 ven do meu nome, Pablo Reboleiro Rama, e non sei se vos lembrades como era a área do círculo, que era pi por R ao cuadrado, non? Entón, queda así esa pequena broma para min. E, bueno, aquí, mira, ese personaxe o que canta, aquí temos a Chabela Sailas, que tamén é unha... Vamos, aí, digamos,
varios personaxes característicos para que podan, digamos, cubrir a todos a toda a xente, non? A todos os rangos de idade. Algúns son máis parvotes, outros son moi intelixentes cas mates, e entre todos vamos explicando un poquinho conceptos que a todo mundo lle ven ben, non só a rapaces. A todos, para todos os niveis de comprensión, pero ata o máis básico incluso, verdade? Sí. De feito, estes vídeos empezan moi básico, moi básico. Empezan por divisores, múltiplos, non? Pero sí que busco que a xente os comprenda, non? Esta cousa das matemáticas que che dicían, o mínimo como múltiplo calculase así, non? Eu busco que entendas por que entendas por que iso é útil, porque entonces xa cando vas a poder usar, non? Sobre todo porque precisan os rapaces e a xente comprender e perder o medo, verdade? Perder o medo tamén, sí. Porque neste sentido, ti comezaches coas matemáticas, despois estiveches explorando o mundo do circo durante 20 anos aproximadamente, e agora, curiosamente, a túa trayectoria artística devólvete as matemáticas para dulcificalas. Eso é de verdade de premio, porque, lóxicamente, como dicía, é unha mágoa que tiñamos ese trauma, non? Que ti o convirtas en algo máis doce, comprensible e incluso lúdico. Ti crees que o sistema educativo adoece un pouquiño desa parte? Eso seguro, claro, sempre. Aparte, todo entra moito mellor con humor, pero claro, é verdade que non todos os profesores, non podemos esperar que todos os profesores sexan payasos como son eu, non? Sexan actores. Pero, claro, a verdade é que as matemáticas que se dan realmente no instituto, como digo eu sempre digo, eso non son matemáticas, eso é calcular cousas, porque é todo números, e realmente logo un entra na carreira de matemáticas e os únicos números que se ven na carreira son o 1, o 2, o 3 da numeración das páxinas dos apuntes, o resto realmente son todo conceptos, de algún xeito ordenar, non? Pero o que dicías ti do medo, que mellor forma hai de perder o medo que a través do humor, a través da risa, a través de, pois, nestes vídeos podes te rir, polo menos, aínda que non comprendas, pois botaste unhas risas, pero mira que os fago cunha, axúdame unha amiga miña que tamén é guionista, e ela é de letras, pero entende todo, e non, entendo, a verdade é que entendo, o sea, non me gustan nada as mates, pero enténdoas moi ben, non? É que acontece que non hai unha simpatía expresa polas matemáticas porque son difíciles de entender e todos lembramos, a meirande parte dos estudantes ou dos alumnos recordan sempre como, polo menos nalgún tramo, como algo traumático. Por iso, ti crees que se deberían de explicar, desgranar moito máis e quedarse ao mellor cuns conceptos básicos? A ver, hai un problema para min moi claro, que eu fago unha comparación con educación física, non? Pois hai rapaces en primeiro da ESO que son baixiños, que ainda non están desenvoltos, e hai outros que son altísimos, teñen uns músculos. Entón, se ti a eses dos rapaces lle mandas facer flexións, pois hai un rapaz que vai facer moitas e outro que non vai ser capaz de facer ningunha. Totalmente. E iso non significa que ese rapaz dentro de 2, 3, 4 anos con un pouquiño de traballo, pois non se poña a facer, igual fai máis flexións co outro, non? A veces vese no deporte, que rapaces que desenvolven despois. E nas matemáticas acontece un pouco eso mesmo, non? Acontece que os cerebros tamén van madurando e van madurando para eso en particular, non? Para ese pensamento lóxico-deductivo de xeitos diferentes. Eu sempre penso que as matemáticas tiñanse que dar segundo a idade. En vez de ter matemáticas en primeiro, de segundo, terceiro e cuarto, debería haber matemáticas que ti as poderas ir escollendo. Digo, se che costan moito, pois igual non tens que facer as 4, faz 2, pero vas ao teu ritmo, non? Se moitísima xente despois non lembra demais as matemáticas que estudou, só quedou nunha anécdota desagradable. E iso non debería de ser, non? Non, para nada. Mira, hoxe imos aproveitar que temos aquí no público rapaces para que eles nos digan como perciben eles. Temos ademais a David que nos vai botar un cabo e vailles dar voz. David, di... Puxenme elegante para falar cos nenos. Aí está, hai que poñerse elegante sempre, que son o futuro, os rapaces. Home, desde logo. Eu quero lles preguntar, porque, a ver, hola, moi boas, que tal? É que me decías, fala llela, pois mira, vou falar contigo, porque dixen, mira que pillavana. A ver, a ti que che parece isto de aprender matemáticas con malabares? Pois, máis ou menos. A ti gustache a asignatura de matemáticas? Sí. Sí? Seguro? Sí. Sí, mira, seguro. E gustarías ter un mestre como este?
Sí, a Claro. mí... Cambiarías o teu mestre ou mestra de matemáticas por este mestre que estamos tendo nós hoxe no Tarde Viaches? Sí. Declaracións clarísimas. Imos seguir preguntando. Hola, moi boas, como te chamas? Alba. Alba, ti gustan as matemáticas? Sí. Bueno, dubidaches, Más o menos. non respondiche tan claro como a Tommy. Ese máis ou menos. A ti gustaría ter un mestre como el? Sí. Cambiaríalo polo mestre que tes? Sí. Estamos vendo que non triunfan moito os profesores que teñen de matemáticas en Betanzos. Xa sabes, tes traballo por ali, Teño que tirar para lá, Tens que tirar pa ali, non te vas a aburrir. Sabes que pasa, Pablo? Cando un non se pode clonar porque non é ético, o que si é ético é ter un canal de YouTube onde a xente que lle permite a xente que ti esteas en todas as partes, Efectivamente, non? efectivamente, Xa falando da parte lúdica, porque mira, aos nenos encántalles saber que poden aprender xogando, non? Ti, durante moitísimo tempo, estiveches desenrolando, aprendendo, non? E desenvolvendo a túa actividade artística e volveuse multidisciplinar. A ti o clown, porque ti és profe de matemáticas, sí, como formación, non, universitaria, pero despois ti formacheste pois no circo, nas actividades artísticas, non? O clown permíteche a ti, o payaso permíteche a ti moitísimo focalizar en que os erros, sobre todo cando é algo educativo, que hai que naturalizar os erros, incorporalos, porque só así se aprende. Efectivamente. Isto é unha mensaxe importante que hai que dar aos nenos. A ver, o payaso traballa co erro, traballa co fallo. Nos, os payasos facemos das nosas cousas peores, mostrámolas con esa ilusión, a xente ri, entonces transfórmanse nas nosas armas, non? E unha cousa que lle digo sempre aos rapaces, que ven con respecto ao erro, pero non só con respecto ao erro, sino moito máis, eu sempre lles digo, cando ti faz calquera cousa que non está de todo ben, rinse de ti, se ti te quedas quieto, a xente está se rindo de ti. Pero se ti te ríes tamén de ti mesmo, mentre estás facendo esa parvada que fixeches, esa cousa que che deixa un pouco de vergoña, se ti tamén te ríes, entón a xente xa non se ríe de ti, ríse contigo. Que é distinto. E iso é absolutamente diferente. Entón, é verdade que na época da adolescencia é unha época un pouco difícil de rirse dunha mesma, dun mesmo. Pero cando consigades, de verdade que non hai, que é un antes e un despois. A partir de aí, realmente, que vos pode dar vergoña se vos estades rindo tamén vos? Totalmente. Se o mostrades públicamente, só se poden rir de vos do que vos dé algo de vergoña, porque se non a tedes, de que se van a rir, non? Pero entón temos que confiar en que sigas ensinando matemáticas, verdade? Porque a volta de todos estes anos, cando empezaches aí un carreiro, que recibas os apoios para que ti poidas seguir facendo seguir coa iniciativa didáctica, non? Eso está moi ben, sí. Claro. O sea, esperemos, a ver, non vos vou mentir, o canal ten moito traballo, moitísimo traballo, a xente que entendedes de vídeo e de todo, cuadrar falar consigo mesmo, 7 personaxes, máis eu, son 8, editar todo iso, pensalo, guionizalo, leva moito traballo. Eu vou facer, ahora mismo, non pretendo ni siquiera gañar diñeiro con isto, a ver se non perdo moito. Pero influir para ben. Efectivamente, pero que polo menos valga, o sea, se vexo que hai rapaces e os profesores de mates, tanto de primaria como de secundaria que están vendo iso, botanlle un ollo canal, póñeno nas súas clases, os rapaces de aí sacan algo divertido e cambian un poquinho esa mentalidade, vamos, para min sería... Non podería ter mellor premio, non habería cartos que pagasen iso. Totalmente. Xa che dou eu as grazas por toda a xente que te está escoitando e a que lles vai ser moi útil ver os teus vídeos. Imos despedir, non como despediría un profesor de matemáticas, pero el é eu tamén, así que vas despedir como clown que és, profesor de matemáticas, e con malabares, paréceche. E ademais con música del, Sí. Aí! Vamos a la... Vamos como mínimo, como múltiplo y al máximo como un Gracias, Pablo. También mola. De picado en clase, un poco aburrido, el profe va y te suelta. ¡Resuelve ejercicio! Dos números grandes de distribución y tú ya calculando la ruta de evacuación. Error de principiante, escucha un momento. Vamos a acabar fuerte, porque esto é que non vexo nada. As luces non se ve nada, a ver, Non se ve. Vamos lá. No es un final boss, es un ejercicio básico.